Ola, somos Aroa e Carmen de primeiro de bacharelato A e imos facer unhas tortitas de avena e plátano saudables. Ya. Vale, primeiro que faremos é pois mezclar todo e comezaremos pois poñendo primeiro o ovo. Sí. Logo pois poñemos o plátano en puré. Agora poñeremos o yogur natural. Vale. Vale, agora poñeremos a canela. Isto é ao gusto, así que pois nós poñeremos moi pouca porque non nos gusta moito. Bueno, a min, a ela non, pero a min pois non. Agora, a vainilla tamén poñenos moi pouco porque pois se poñemos moito pode facer que sepa amargo. Entón, pois ten que ir moi pouco. Sí. Así. Primeiro agora imos botar a avena, hai que ir pouco a pouco, primeiro botamos un pouco, batimos, agora que batimos este pouco que botamos, imos botar o que nos queda. Deixamos un pouco para seguir batindo. E agora, por último, imos botar pois o que nos queda e seguiremos batindo hasta que quede unha mezcla máis ou menos homoxénea. E bueno, agora que temos pois a masa máis ou menos así que está homoxénea, agora que faremos é poñer na sartén un pouquiño de manteiga, moi pouco, esta, e pois esperemos a que se quente e se derrita a manteiga, e logo pois poñeremos un pouquiño de masa. Está ya. Entonces, así é suficiente para unha tortita. Ponemos así, e pois agora aquí e o poñemos ao 5 e pois esperamos un pouco. Pasámoslo a un recipiente máis ancho para que fora máis fácil coller a masa e agora imos botar de pouco a pouco para facer pois a forma das tortitas. Vamos a baixar un pouco o lume ao 3. Vale, non quedou con moita forma, pero basicamente é así. Entón, agora esperaremos que se faga un pouco e lle daremos a volta. Bueno, pois agora vamos a darle a volta. A ver si. Despois agora pois a ponemos no prato, e pois faremos o mesmo coas demais. Unha vez rematadas as tortitas, sírvense nun prato
acompañamento de preferencia. Neste caso puxemos chocolate negro. Pois hasta aquí a receta. Espero que vos haya gustado.